o karma ou a reputación que temos nestas plataformas de internet é un sistema de medición no que os distintos usuarios poden valorar o comportamento de outros, establecer unha reputación en liña basada no que é a actividade de cada quen. En casos, por exemplo, de plataformas como Chuza ou Meneame, cada vez que alguén remite unha nova ou que pon un comentario, o resto de usuarios poñen unha puntuación negativa ou positiva. Canto maior teñas de puntos positivos, máis visibilidade terán as túas publicacións. Nunha nova que se remita que teña 100 comentarios, os 15 ou 20 mellor valorados serán os que verá a máis grande parte da xente. En cambio, o resto aparecerán agochados. Desa maneira, sabemos que canto mellor nos comportemos nestas plataformas, maior visibilidade teremos, entón a nosa actividade será máis frutífera. En cambio, en plataformas de compra-venda online, aí sí que o do karma, o da reputación, ten moito máis valor, porque iso é unha puntuación sobre as transaccións que se fagan. Ou seja, que nós podremos fiarnos dun vendedor porque outra xente dixo que os prezos de gastos de envío eran razoables, que enviou as cousas en bo estado, que non mentían nas descripcións, e valoraremos iso. Pero tamén, que nos venda algo, saberá se somos alguén de fiar, que non somos alguén que vai mandar cargos e despois vai devolvelo, vai recitar o cargo na tarxeta de crédito e provocar un problema, ou alguén que fai queixas moi repugnantes, que tamén hai un buquiño de todo. Ese tipo de cousas se van notando, e así, esa reputación servirá para que en operacións futuras a xente saiba que se pode fiar de alguén e, ademais, tamén fai que a xente evite comportamentos a veces abusivos ou simplemente o de perder as maneiras nun momento dado, porque, como sabe que pode afectar a súa reputación, así a xente mantén unhas formas e, por iso, está moi ben que certo tipo de plataformas non sexan anónimas, senón que permanezan uns perfis ao longo do tempo para así poder manter unha reputación.